Non é moi habitual que aos literatos lles guste o cómic, e máis non é frecuente en xeral en calquer persoa. Eu, de feito, detestaba, pero un profesor de lingua castelá descubriume ese mundo fora de Mortadelo e Filemón. Descubriume a Miguel Anxo Prado con trazo de tiza. Un cómic que contaba unha historia real e ao mesmo tempo unha historia irreal. E dende aquel momento lin cómics que ele me recomendou e todos me gustaron. Dende historias reais nazis como Maus e outras que tratan sobre o Alzheimer como Arrugas. Que pensa vostede do cómic? Bueno, eu o que penso é que hoxe por hoxe encontro moitas máis historias que me interesen, e historias en xeral, tanto no cómic ou banda deseñada, como lle podemos chamar tamén, e no cinema tamén, nos filmes, máis que nos libros de ficción. Moitas veces os libros de ficción decepcionanme, e coido que aos que nos gusta ler historias, e aos que nos gusta descubrir estéticas, historias de autor, cada vez máis encontrámolas no mundo da banda deseñada, no mundo do cómic, e tamén no cinema, naturalmente, non no cine, nos filmes. En Francia é o gran país onde a banda deseñada é todo un xénero literario, un xénero artístico, porque o é. En as librerías, de feito, hai normalmente unha parede inteira de literatura policial, gostan moito de ler novelas policiais, teñen tamén unha parede inteira dedicada á banda deseñada, ao cómic, e de feito pois é onde hai o gran mercado do cómic. Eu desde logo animo a xente a descubrir a cantidade de historias e a cantidade de artistas e de estéticas que hai nese mundo. É un mundo moi diverso. Eu podo decir que un libro meu, A sombra cazadora, é un libro que é unha historia que se me ocorreu a min, pero é un libro que ten influencias estéticas do cómic francés, sobre todo dunha revista que se editaba nos anos 80, finais dos 70, primeiros 80, ou así, e que se chamaba Metal Hurlant, con H, Hurlant. Non sei como se pronuncia en francés, debe ser algo así como Metal Hurlant, digo eu. Pero bueno, é dicir, aí nesa publicación editaban grandes artistas como Moebius, que tamén asinaba, firmaba tamén outro tipo de dibuixos como Giraud, de historias de vaqueiros, historias de ciencia ficción, ou outros grandes artistas como Bilal, Enki Bilal, en fin, moitos artistas vivos. Hai verdadeiros artistas do dibuixo e da pintura e grandes guionistas, grandes escritores traballando na banda deseñada.